Bueno, boa tarde a todos e a todas. Vamos a empezar o pleno ordinario do mes de marzo. Primeiro, disculpar a ausencia de Manolo Varela por un problema de vacacións, non un problema, senón porque se está de vacacións nestes momentos, está fora do país. E a ausencia de María Muiño, que por un problema de enfermedade familiar, dun familiar, pois non pode estar hoxe no pleno. O punto número 1 da orde do día é a aprobación da acta da sesión anterior. Se non hai ningunha observación, pois dáse por aprobada por unanimidade. Teño que anunciar un cambio aquí na orde de debate de algúns dos puntos, porque por un erro involuntario da aplicación do Xestiona, pois invirteu a orde dos puntos. O punto número 2 sería o que pon na convocatoria o punto número 5, que é o expediente 893/2004, que é dar conta do POS adicional 2025. Por unha cuestión de que as mocións van despois da parte resolutiva. Ten a palabra a voceira. A ver, así escoitase. Ben. Está ben, non? Correcto. Bueno, non ten moita complicación porque houve unha comisión informativa e, ademais, este proxecto xa se presentara e xa viñera a pleno o 13 de xaneiro. Pero, bueno, basicamente un pouco por explicar de onde ven. Como sabedes, temos o POS, que é a ferramenta de financiación que ten a Deputación de Obras e Servicios, e complementario a ese, a raíz da crise da pandemia, se estableceu un POS complementario que é o POS social, que é precisamente para sufragar ou para apoiar os gastos de dependencia dos concellos. Entón, bueno, nós no pleno do 13 de xaneiro trouxemos unha proposta, se debatía se nos presentábamos ao POS e saleu unanimidade por parte de todos os partidos representados en que sí que nos presentábamos. E agora volvemos a traer isto porque houve que refacer o expediente. É un tema administrativo que vos explico para que saibades por que se trae. Basicamente é que cando nos solicitamos o POS social, que foi o que trouxemos aquí ao pleno, se pedían para gastos correntes, para mellorar ou contratar un traballador social e para mellorar o SAF. E se establecía a cantidade que nos correspondía do POS, que son 58.450,43 euros. E entón, a maiores, se utilizaba o POS para solicitar os talleres de memoria activa que se fan en colaboración con a FAL. Agora a Deputación sacou unha convocatoria nova para envellecemento activo que permite solicitar estes mesmos talleres. Cando se pideu o POS, como estaba sin resolver a outra subvención, por si pode ser que ti pidas a subvención e non xa den, por seguridade, porque sí que creíamos que era necesario impulsar os talleres de memoria, se solicitaron aquí tamén no POS. E se pedían normalmente. Resolveuse a subvención anterior, que era de envellecemento activo, e nos deron a financiación para os talleres que se fan con a FAL. E entón chegou un requerimento da Deputación da Coruña, que foi o que se explicou outro día na comisión informativa, na que basicamente o que nos din é, como non pode haber doble financiación, que isto sempre é así, dunha mesma actividade, tedes que refacer o expediente, sacar esa cuantía, que eran os 8.000, non teño gasto, pero vos lo digo, 7.800, sí, teño aquí, bueno, non me acordo canto era exactamente, está aquí, 8.838, era esa cuantía, hai que quitala do POS actual e esa cantidade se redistribúe igualmente nas outras partidas que é na de contratación de traballador ou traballadora social e no reforzo do SAF. E iso basicamente é o que se trae aquí. O sea, o que é o proxecto do POS non cambia, é o mesmo. Non sei se necesitades ou tedes algunha pregunta. Nós estamos de acordo a modificación do POS e a asignación dos gastos. Belén? Nada, para a nosa parte foi un tema tratado na comisión, debidamente explicado, preguntado e aclarado. Non temos moito máis que dicir. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 3 é o que viña como número 6 na convocatoria, que é expediente 184/2025, proxectos singulares de alumnado público, IDAE, a subvención de IDAE. Ten a palabra a voceira. Gracias. Bueno, este é un tema tamén recurrente, xa se presentaron a vez e agora volveu a salir a convocatoria de IDAE, decidimos que era ideal presentar outra vez outro proxecto. A convocatoria é a mesma, coa mesma concorrencia competitiva, digamos que é unha fórmula similar, é un préstamo, pero non ten xuros, entón é unha fórmula similar a unha subvención, tes 10 anos.
E presentamos un proxecto de 400.000 euros que tedes aí adxunto na orde do día e nada, basicamente, traer o proxecto para reducir o aforro enerxético aproximadamente nun 76% ao ano, que se traduce en términos económicos, estes son datos que salen do propio proxecto da memoria de validade que se entrega, de 46.000 euros ao ano de aforro, e, bueno, traemos o proxecto para que saibades en que consiste, ainda que se pode aprobar directamente por Xunta de Goberno, pero, bueno, entendemos que é un proxecto estratégico e que o ideal é traerlo aquí por un tema de transparencia e de que saibades o que se vai a presentar, basicamente. Está delegada a competencia, pero... Ben, a favor tamén de solicitar axudas que posibiliten a actualización e a mellora do alumeamento público. Belén? Bueno, por a nosa parte, eu quería aclarar unha cousa. Na comisión informativa se nos explicou que iba por vía de urxencia, e se votou urxencia, porque non dera tempo, e ademais a facelo antes. O que non entendín e non me quedou claro, despois de ter toda a información que temos agora, é por que non se incluiu esa información na comisión na comisión informativa, porque había tempo, se está firmada desde o 19 de marzo. Entonces, tanto o informe da secretaria como a resolución da alcaldía, todo eso podería ir previo coñecemento para que na comisión informativa puidéramos ter esa información de estabilidade financiera. Entendo que o grupo de goberno non entregou esa información adecuadamente para que puidera ser posta na comisión informativa, porque outra solución non vexo. Entón, con ese informe da secretaria poderíamos ter máis unha idea do que é a estabilidade financiera deste Concello, o que se vai solicitar, os préstamos que había, é unha información económica que deberíamos de ter, pois esa información polo menos para poder votar nesa comisión. Entendémolo así. Entón, ahora nos encontramos con unha información. Vou aclarar e intentar aclarar. Primeiro, a primeira consideración que hai que ter clara é que a competencia está delegada na Xunta de Goberno Local, a competencia para este tipo de solicitudes. Traise aquí precisamente por unha cuestión de transparencia. O que se fixo como o pleno é posterior ao día que había de prazo para solicitar a subvención, o que se fai é dar conta no pleno. Dase conta no pleno precisamente por unha cuestión de transparencia. No expediente está toda a información, non desde agora, desde que se solicita, que se foi antes da comisión informativa, desde que se solicita está toda a documentación económica no expediente da solicitude do IDAE, da solicitude da subvención ao IDAE, incluídos os correspondentes informes de intervención e de secretaría. Por que non se trae antes? Pois porque o pleno coincide cando coincide. Non é que se traiga antes, non é esa, que se traiga, é que se leve á comisión informativa para poder votar nesa comisión, para que se leve, o sea, que incluya, que fora incluído ese punto na comisión informativa. Cando é verdad que fora... Pero o que estamos é dando conta dunha subvención solicitada xa. Que se levou a votar, ademais, a unha comisión informativa. Estáse dando conta dunha solicitude xa presentada. Sí, digamos que é como se o estamos traendo a efecto retroactivo. Xa estaba presentada a solicitude cando se fixo a comisión informativa. Na solicitude da subvención infórmase que se dará conta no primeiro pleno que se celebre con posterioridade. Porque o remate, o prazo da solicitude de subvención foi anterior á comisión informativa. Creo que refírense a que o asunto se meteu de urxencia na comisión cando a data dos documentos é do día 19, pero non sei se bichedes ahora, non sei se figura ahora. Vale. Eses documentos fixeros o día 19, casa de noite. A comisión xa estaba convocada. Por eso houve que metelo de urxencia. Es que se inclúe información despois. Quero dicir que se manda, igual que se manda mocións, para que as teñamos aí, en la que sean por urxentes. Non. Xamais os expedientes, unha vez que se convocan, quedan bloqueados e non se pode engadir documentación. E unha vez que se convoca, os expedientes están completos. Cando ese informe, toda esa documentación, simplemente porque creo que non nos estábamos entendendo. Entendo que vos referides a eso, que por que non se inclui unha convocatoria, porque a convocatoria fixose pola mañá,
A documentación de solicitud desta subvención fixose a última hora da tarde. Por iso. Claro que a convocatoria se fixo antes, porque, de feito, a memoria validada Claro. chegaron o día anterior, pero eses documentos administrativos estaban pendentes de entregar, que eu creo que isto se comentou na comisión informativa. A memoria solicitude do IDAE é unha memoria bastante complexa porque houve que adaptar o proxecto do ano pasado, que se fixo foi un proxecto que collera, abarcara todo o alumeado, era a primeira vez que nos presentábamos a subvención do IDAE, e quedou excluído, quedamos de terceiros de reserva, pero basicamente porque o importe de aforro non era moi grande porque hai moitos alumeados, había moitos contratos que eran de moi poucos puntos de luz, de moi pouco consumo. Entón, como obligatoriamente o que tens que meter é innovacións tecnolóxicas, basicamente a telexestión carece moito cando son alumeados moi pequenos. Entón, a ensinanza do ano pasado que nos levou, xunto coa consultora que nos preparou a documentación, a actuar sobre os alumeados que son moi grandes, excluíronse, como podedes ver, todos os alumeados que xa están cambiados a LED, ainda que era necesario, posiblemente haiba que, con outras líneas de axudas, modificar os cuadros e modernizar os cuadros, excluíronse eses porque tampouco o aforro non era moi grande porque xa están cambiados a LED. Por exemplo, prácticamente todos os alumeados da parroquia San Sadurniño, os grandes. Entón, o que se meteron foron os alumeados grandes das parroquias, aproveitouse para unir algúns que quedaban próximos uns con outros que non tuvera moito investimento o unilos para suprimir contratos, co cal o aforro por investimento é un aforro alto. Entendemos que con esas modificacións e con esa memoria pois acadamos os puntos necesarios para ser beneficiarios da axuda. Iso que leva é que un traballo de campo bastante complexo e evidentemente no Concello non temos o personal técnico que faga iso, dependes de consultoras que traballan sobre todo con estas líneas de axudas que salen prácticamente todas a vez, a principio do ano, que están sobrepasadas coa carga de traballo. Estás hasta o último minuto presentando a documentación. Iso impide que moitas veces a intención do goberno municipal, senón non traíamos ao pleno, que non tiñamos por que traer ao pleno. A intención do goberno municipal é que, como ano pasado demos o debate no pleno, pois era traer, porque vimos este ano tamén co debate ao pleno do tema do IDAE. Non era por ninguna cuestión de tal, porque aparte do documento que estás dicindo ti, a estabilidade orzamentaria, todo iso, é unha cuestión técnica que estaba, independentemente de que veña ao pleno ou non, ten que ter esa documentación no expediente. O expediente, veña ao pleno ou non, calquera persoa da oposición pode pedir, evidentemente, esa documentación, que é un documento técnico. O que traemos ao pleno é a decisión política de solicitar esa. As cuestións técnicas son hai nas que a política trátase precisamente disso, facer posible o que é necesario. Se é necesario cambiar o alumeado, pois temos que facer posible cambiar o alumeado. E explicar a diferencia do proxecto anterior, que no proxecto anterior se apostou por cambiar todo o alumeado, se quedou fora precisamente porque o que di Secundino, a parte da aforro, que era unha das que máis puntúa, que isto sí que se explicaba, que dicíamos na comisión que non depende só do que presentas ti, é concurrencia competitiva e compites cos demais. Entonces aquí, o que sí que se aprendeu do ano pasado, é que a estrategia tiña que ser apuntar ao aforro enerxético e de eficiencia enerxética, e foi o que se fixo ahora un proxecto máis pequeno, de menos cuantía, pero precisamente porque dispara o aforro enerxético e porque se permite contemplar sistemas de telexestión que ao mesmo tempo incrementan esa puntuación. É unha cuestión estratégica de ver se así entramos no embudo que eles poñen. Só un último apunte. O ano pasado, cando se fixo esa solicitude, recordo que, neste caso, o señor alcalde dixo que nosotros non votábamos a favor porque nosotros éramos conservadores e eles, vos erades progresistas, decía. Benvido ao mundo conservador, porque vemos que ahora... Non, bueno, non ten nada que ver con eso. En realidad non é unha cuestión de progresismo, non. É unha cuestión... Para nada, é unha cuestión de cambio de estrategia para erades conservadores porque vos demonizades o recurso ao crédito. É dicir, é unha das diferencias básicas entre a esquerda e a dereita. É dicir, os da dereita din que recurrir ao crédito, á deuda pública,
que é malísimo. É dicir, os de esquerdas, as persoas progresistas, recurrimos á deuda pública para mellorar as condicións de vida da xente, porque non somos multimillonarios. Entón, como non somos multimillonarios, pois temos que recurrir á débeda. Calquera traballador ou traballadora que fai unha casa, pois ten que endeudarse, facer unha hipoteca. Claro, os grandes capitalistas pois non teñen que hipotecarse para facer unha casa. Podes decir o que che estaba apuntando a tua compañera. El órgano competente para su concertación es el Pleno. Di o informe da secretaria que temos diante e o alcalde estános a decir que... Eu aí pido a palabra, sí. Pido a palabra, porque o que é certo é... voluntario o traelo hoxe aquí e que é para dar conta. Non, pido a vimos palabra, para por favor. aprobalo, porque por importe é obligatorio que sexa o Pleno o que o faiga, así o di o informe. Bueno, pero... Espera. No, unha aclaración. Porque ademais estuvemos agora abordando, somos moi transparentes. Eu creo que hai debates que non proceden. Con respecto ao de antes, non se trata de se somos... non sei, non creo que aporte moito isto da hora. De feito, vamos a ver, houve un aprendizaxe. Os concellos teñen que aprender como funcionan as ferramentas de financiación extremadamente complexas como esta. A concurrencia competitiva aí non é fácil a veces pasar eses filtros e, en todo caso, o que sí que demostramos, entendo, como equipo de goberno, é que temos a capacidade de reaprender. E fomos ambiciosos no primeiro proxecto e, por ser ambiciosos, nos quedamos fora por un tema de puntuación de eficiencia. E este ano cambiamos a estrategia, non por progresismo, porque entendemos que somos progresistas igualmente, sino por pasar o filtro, porque o interesante é conseguir o objetivo final, que é ter esa ferramenta de financiación, basicamente. O sea, a única diferenciación que entendemos como funciona, porque así queda claro despois de resolver a convocatoria anterior, e cando resolven é cando ti entendes exactamente cales son os filtros. E neses filtros de puntuación nos demos conta que pasaron os que tiñan maior aforro e maior eficiencia. E xa está, por eso se presenta un proxecto con menos puntos. En todo caso, o que decíamos agora, houve un erro, e sí que é certo que está aí na transcripción, me pode aclarar Olaria, que é a que controla deste tema, pero o certo é que esta competencia, o sea, damos por sentado que cando os orzamentos se incrementan o 10% do orzamento do Concello ten que vir, isto se entende que é así, que é impepinable, pero non é real. O certo é que temos aprobado no regulamento de funcións do Pleno está delegada a posibilidade de que se poda resolver directamente na Xunta de Goberno, aínda que supere ese porcentaxe. E isto, que me corrixa Olalla, foi un erro nese informe. Podes explicarlo, Olalla, pero simplemente para que o saiba. A ver, a competencia plenaria no 22.2M efectivamente adoptouse no Pleno de Organización. O Pleno Organizativo desta corporación delegou a competencia do 22.2M foiseme, non podo dicir outra cousa. Non o tiña na cabeza. Tiña o reparto de competencias entre Pleno e Alcaldía, e nin me acordei da delegación de competencias do Pleno na Xunta de Goberno. E dinme conta hai... O sea, non, dinme conta antes, pero yo comuniquei hoxe mesmo que efectivamente non tiña por que vir, eso é certo. Pero bueno, que xa queda claro, que vamos aprendendo, que entendíamos que non, pero sí, é certo que se pode delegar. No pleno de organización, a proposta era propoña ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, delegar as seguintes áreas ou materias na Xunta de Goberno Local, incluída a competencia, no seu caso, de resolución de recursos de reposición contra os acordos adoptados. Un, exercicio de accións xudiciais ou administrativas, tal. Dous, declaración de lesividade, artigo 22 da Lei 7/85. 3, concentración de operacións de crédito de competencia originaria plenaria. 4, aprobación de proxectos de obras e servicios de competencia plenaria, artigo tal, e todos os demais competencias plenarias non previstas no artigo 22.2 da Lei de Bases do Réxime Local. Esas son as competencias que ten o Pleno, que ten a Xunta de Goberno Local. Bueno, pero eu leo moitas cousas todos os días. Sí, bueno, a ver, que se o pon aí, eu entendo Esther, e aí é certo, se o pon aí é normal que ti o entendas así, porque é normal, pero por eso se aclara, e para eso hai os plenos, precisamente, para solucionar este tipo de erros, que a xente a veces, pois, se equivoca e non pasa nada, é normal.
que asumamos que é dunha forma e que despois... Non a palabra, dixémolo ao principio, Venga, sí. non veu na orde do día do pleno, porque se tuveramos, o prazo de presentar a subvención do IDAE acabara para a semana, estaríamos debatindo hoxe o proxecto do IDAE. Non é ningunha triquiñuela para que o goberno local quixera ocultar todo iso, porque senón non metíamos na orde do día do pleno. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Non sei. Unha dúbida. Votase a que se refrenda. Ah, vale, a referencia. Vale, Claro, o que se fai é refrendar a resolución da alcaldía. Claro. Exacto. Efectivamente. Quero dicir que os artigos 21 e 22 da Lei de Bases seimos, inda que a veces se me escapen cousas destas, pero efectivamente no artigo 21 establecese que en caso de urxencia, como pode ser un tema de prazos, o alcalde pode adoptar as decisións, inda que sexan competencia do pleno, pois eso, por un tema de plazos, por un tema de urxencia, xa non digo se é unha cuestión de emerxencia, dunha obra, dunha catástrofe ou o que sexa, o alcalde pode adoptar o que sexa, pero se a competencia é do pleno, enda que neste caso estaba delegada na Xunta de Goberno Local, pero bueno, no caso do post-social si é competencia do pleno, ten que dar conta e que o pleno lle dé o ok. Se o pleno non lle dá o ok, en teoría ese decreto decae. Non, se é competencia da alcaldía xa non ten nada que vir ao pleno. Isto é nos casos en que a alcaldía exerce competencias que non son del, originariamente. Ven na Xunta de Goberno, ven ao pleno, ten que darlle ok, senón non... Juan, en todo caso é unha competencia delegada, non é que seña unha competencia propia da alcaldía ou das operacións de crédito. Normalmente é competencia de pleno, pero neste caso está delegada, correcto. Creo que por aí, sí. Me parece que viña por aí a nota de actual. Bueno, punto número 4, moción da plataforma SOS Sanidade Pública para solicitar o apoio á manifestación do día 6 de abril. Sí, bueno, teño aquí o documento, non a vou ler inteira, porque creo que é máis eficiente que vos explico un pouco de que vai, e despois vos leo a parte dos acordos, que é a que realmente, digamos, é máis vinculante. Bueno, basicamente esta é unha moción que se trae a raíz da plataforma SOS de Sanidade Pública, porque hai un proceso de convocatoria dunha xuntanza, dunha manifestación, o 6 de abril, xa houve unha hora en Vigo. Entón, bueno, piden a colaboración dos concellos, que é a entidade máis próxima á veciñanza, e bueno, a cuestión de sintonía e de compartir a petición que fai a plataforma. Basicamente, o que se argúe, que é o que vos explico, porque leva bastante tempo, pois é que dende o ano 2009 a Xunta de Galicia recorta permanentemente ou esquilma, digamos, os recursos, o orzamento destinado á sanidade, o que supón que hai un detrimento na calidade dos servicios, unha precariedade laboral que é a que, ao final, supón ou desencadena o problema do personal e de que moito do personal non queira esas plazas e marche fora porque lle resulta máis competitivo o salario de outras comunidades ou incluso de outros países. Aquí hai exemplos incluso de veciñas que son enfermeiras en Oslo porque ganan máis traballando 2 veces a semana ali que aquí nos Sargas a 40 horas. Entón, unha veciña, precisamente do noso concello. E un pouco o que se di na moción, pois, é que deberíamos de apostar e de instar a Xunta a incrementar o orzamento destinado, porque basicamente a Organización Mundial da Saúde o que nos di é que temos que ter un 25% do orzamento total da Xunta e temos un 11,6%, por lo tanto hai moita capacidade de mellora e aparte o modelo de xestión o que leva basicamente á privatización e ao desmantelamento, sobre todo na atención primaria, no peche de PAC, na eliminación do plan específico que había de saúde mental, que xa non existe, no peche de pediatrías, como de feito pasa en San Sadurniño e en Moeche, ter pediatrías compartidas. Bueno, entón, basicamente, é un apoio a esas peticións porque entendemos que é necesario, que a sanidade pública é unha garantía, que un país evolucionado ten que ter unha sanidade pública con un orzamento dimensionado en función do alcance das características do servicio e entendemos que o ideal é traerlo aquí.
non se estaba escoitando. Bueno, entón, basicamente o que se explica aquí, vos leo esta parte porque é a máis concreta. As organizacións que formamos parte desta alianza social e profesional, o sea, da propia plataforma, consideramos fundamental o apoio dos concellos, como administración máis próxima aos problemas da cidadanía, e pedimos o apoio ás reivindicacións que expoñemos de maneira consensuada. Máis atención primaria, centros de saúde PACs dotados de persoal suficiente de todas as categorías, ben equipados e accesibles 24 e 48 horas como máximo, consultas presenciais, reorientación da atención primaria, a promoción, prevención, traballo comunitario e participación social. Máis atención hospitalaria, utilización plena dos recursos instalados en hospitais, en horario de mañá e de tarde, recuperar os hospitais comarcais. Acabar coa política de concertación coa privada, restituir o sistema público dos centros privatizados, recuperar os plans para reducir listas de agarda e a non ocultación das mesmas, acabar coa precariedade laboral e recuperar a exixencia da dedicación exclusiva do persoal médico, e máis sanidade pública, incrementar o orzamento sanitario, plan de saúde galego que adapte os recursos ás necesidades, recuperar os servizos privatizados e as áreas sanitarias pechadas, potenciar a saúde pública para combater as posibles epidemias para a saúde. Por todo exposto, o Grupo Municipal do BNG solicitará á Corporación Municipal do Concello de San Sadurniño a aprobación dos seguintes acordos propostas pola Plataforma SOS Sanidade Pública, apoiar as reivindicacións da Plataforma SOS Sanidade Pública e instar ao Goberno Municipal a difundir a través dos medios ao seu alcance a manifestación convocada pola Plataforma SOS Sanidade Pública do día 6 de abril en Compostela, facer un chamamento ao conxunto da veciñanza para participar nela, que isto é algo que viremos facendo porque efectivamente hai que darlle difusión a ese movimento e que vaya canta máis xente mellor. Juan. Ben, desde o PSOE estamos a favor de defender o sistema público de saúde considerando este sistema como o mellor posible, entendendo que pode ser mellorado e potenciado. Por lo tanto, votamos a favor da moción e apoio a manifestación do día 6. Belén. Bueno, por a nosa parte, primeiro, eu necesitaba unha aclaración pequena que vexo no papel que mandades da moción que pon moción da plataforma SOS Sanidade Pública para solicitar o apoio á manifestación do día 6 de abril. Sin embargo, despois na firma está firmada pola concelleira, por María Moíño. Esta moción que é presentada por SOS Sanidade Pública, polo BNG, ou é un apoio a SOS Sanidade Pública? É unha moción que presenta o BNG, por eso parece firmada por María Moíño, Sí. pero digamos como resposta ao apoio da solicitude que fai a plataforma para, digamos, difundir e divulgar que vai haber esta manifestación e nos concellos que considero oportuno se presenta a moción por apoio á propia plataforma e a demanda que elas teñen. Vale. Despois, por outra parte, bueno... Aclároche por unha cuestión para que non pregunte xa, o BNG forma parte da plataforma. Por iso veía a firma, me supoñía que sería así. Xa para que non preguntes. Vale. Por outra parte, a plataforma que apoia o SOS Galicia, o que máis me chama a atención, creo que xa falei en algún momento dela aquí, está formada por un único voceiro que se chama Manuel Martín García. Bien. Está formada por máis que o voceiro. Ese é o voceiro. É o voceiro. Pero ten máis, hai máis xente que o voceiro. Xa. Pero o único voceiro que ten é este, de momento, non? Sí, porque falar dous á vez non se entende. Normalmente fala un sempre. Estamos de acordo. Este señor, dependendo de quen goberne, do partido que goberne, vota sí ou non, ou parecelle ben ou non a sanidade galega. Por que o digo? Bueno, porque este señor foi nomeado membro do Consello asesor do Sistema Sanitario de Galicia polo goberno bipartito PSOE-BNG nos anos 2006 ou 2009 e participou na elaboración dun documento que pon Propostas de transformación de atención primaria en Galicia, publicado en febreiro de 2009. Curiosamente, este señor, debido ao primeiro punto da moción que solicita o da atención primaria, di, pero además moi claro, en la situación actual, los PACs de Galicia prestan una atención de escasa eficiencia, son poco resolutivos y provocan una elevada ocupación de profesionales, que se sienten frustrados ante el escaso desarrollo profesional que pueden desarrollar en estos dispositivos. Se hace necesario realizar una reforma en profundidad que produzca una reducción del actual número de puntos, un menor consumo de profesionales y una mejora de la calidad asistencial. Está diciendo que hay que cerrar PACs
e disminuir o número de médicos. Yo, que me lo digan y me lo cuenten. Por curiosidade, mirei a poboación de Galicia estes anos e a de agora, por se aumentara, non, disminúe. O sea, cando hai máis xente, necesitanse menos PAC e menos profesionales de medicina, e agora resulta que hai que aumentalos. Porque o goberno Partido Popular, entendo que será por eso, porque outra solución non entendo tampouco. O número de persoas que hai en Galicia necesitan todas unha sanidade ou que lles ofrezcamos unha sanidade o mellor posible para eles. Ben, por outra parte, falas de gasto público e gasto privado. Bueno, tamén hai un dato que nos mandan desde a Xunta de Galicia que di que o gasto dos Sergas en concertadas, o sea, en privado, en gasto público, o sea, gasto privado, do gasto real dos orzamentos é dun 4,7%. No ano 2009 era dun 6%. Entonces, Como? Repite. un 4,7%. Ahora, un 6% no 2009. Poido responder? Poido responder. Eu... non, acaba... Perdón, que sí que acabaste. Entonces, eu levar a cabo ou apoiar unha moción dunha persona que me está dicindo que dependendo quen goberne e en que ano hai que aumentar ou disminuir o número de PACs ou subir e baixar o número de profesionais, non me la puedo creer. Non me la puedo creer. Eu creo que os profesionais son necesarios sempre para cubrir as necesidades e os PACs tamén. Entonces, que me cambie de opinión dependendo quen goberna, non me parece un profesional bastante para levar ou ser voceiro dunha plataforma como esta. É imposible apoiar isto. Entendendo tamén, que quero deixar claro, que a sanidade necesita reformarse, sí. Necesita mellorar, por supuesto. Reconecemos que hai cousas que hai que mellorar. Pero isto, serio, para nosotros, non é. Desde logo, vendo o que escribe e o que publica. Bueno, vamos a facer como fixemos co IDAI, reaprender no camiño. Para a próxima traeremos unha moción do BNG apelando á mellora da sanidade pública e non necesariamente a través da plataforma, e entonces daquela teremos un acordo que será un exemplo de boa práctica en todo o país, porque por fin conseguiremos ter un marco de actuación e unha proposta conxunta para entregar co voso apoio, co apoio do resto das forzas políticas e nós tamén á Xunta, cunha proposta concreta e unha petición concreta de como mellorar o sistema de saúde. O sea que por aí apuntamos o tanto, xa viremos con esa moción a posteriori a ver se fai real. Despois, eu creo que é un debate innecesario ver se isto ven da plataforma ou non. A mí que veña da plataforma ou non me parece residual, porque eu creo que o debate de fondo é e estás dicindo que estás de acordo que hai que mellorar a sanidade. Entón, o dato é que desde 2009 cada vez se gasta menos dinheiro en sanidade en Galicia. E non o digo eu, o di incluso o informe do Consello de Contas da Xunta de Galicia, que tira das orellas a Xunta dicíndolle que quizá debería de meter máis diñeiro no orzamento. Tiñamos que ter un 25%, repito, e temos un 11,7%. E eu creo que ese é o dato incontestable. E é certo que cada vez se pechan máis PACs e cada vez se eliminan máis servizos especializados. E iso non pode ser, porque para que a xente esteña atendida, os servizos teñen que ter personal formado e cualificado e teñen que ser un servizo de proximidade. Porque aquí é unha zona de moitísima dispersión e o que non pode ser é que teñas que desplazarte ou incluso ir a un PAC porque a atención primaria pola mañá está colapsada e non te poden atender. Entón, eu creo que aí estes debates de fondo son os que temos que debatir. Se estades de acordo con ese posicionamento, se o problema é que veña a través da plataforma, facemos unha moción específica, porque o importante é o fondo do debate. E é que cada vez se invirte menos en sanidade pública en Galicia. E hai un esquilme, e non o digo eu, o din os datos, informe do Consello de Contas da propia Xunta de Galicia. Entonces, eu creo que aí temos que ser un pouco máis rigurosos e ver realmente que estamos demandando e que nos parece que é importante no sistema da sanidade pública. Por eso, todos os anos, reiteradamente, hai convocatorias que xuntan na Alameda máis de 50.000 personas, como foi en febreiro deste ano. Ali había máis de 50.000 personas de todos os colores pedindo que, por favor, se invirta máis diñeiro, porque somos a segunda comunidade autónoma, despois de Madrid, que non creo que seña o exemplo, que menos invirte en sanidade. E non o digo eu, é que está aí publicado. O orzamento que se dedica, sabemos cal é.
e se pode incrementar, e hai moita posibilidade. O comentario que fas ti dese estudio, creo, porque o pon no propio manifesto da plataforma, isto sí que ten que ver un pouco co debate que ti traías da plataforma, era que se apelaba a un cambio do modelo de xestión. No seu día, e aí creo que é onde ven ese comentario, os centros de atención primaria se contemplaban como porta de entrada ao sistema. Cos anos, que é un pouco que se di aí, se demostra que non pode ser a porta de entrada, que hai que cambiar o modelo de xestión, porque a veces que os centros de atención primaria, isto é unha cuestión técnica, que eu non discuto, digo que o que se articula de cal é o mellor modelo. Eu non sei cal é o mellor modelo, pero a xente que opina sobre eso, o que din é que a porta de entrada non poden ser a atención primaria, porque iso o que fai, a veces, é saturar os propios servicios de atención primaria. Pero, de feito, o que agora se está comprobando é que, como se están pechando cada vez máis centros de atención primaria e PACs, o que faz é saturar as urxencias. Por eso se está pedindo desde todas as plataformas, seña esta e seña todas as demais, porque as agrupacións de pacientes, e aí, o digo en primeira persona, falan tamén deso, da necesidade de aprobar o plan de urxencias para desbloquear precisamente a saturación que hai nas urxencias hospitalarias, porque o PAC non é capaz de responder. Que eso pasa aquí. Porque aquí non te atenden moitas cousas, tens que ir ali. E que pola mañá non se cubra unha praza, que pasa a veces en San Sadurniño, non fai falta irse lonxe. Chamas por teléfono e tens que esperar unha semana para unha cita en San Sadurniño. Ou vir pola tarde ao PAC, porque moitas veces, se falla unha persona, só queda un médico para todo o centro de atención primaria. E isto o vemos, porque que pasa? Entón, o que non se pode abstraerse desa realidade. Independentemente de que veña da plataforma ou non, as necesidades que se reclaman son as mesmas. Se é un servicio público de sanidade, cas garantías e coa calidade no servicio que temos que ter, que nos merecemos, como país evolucionado que somos. Entendo eu, que o debate debería de ser ese. Bueno, eu só apuntar algunhas cuestións. Lichei un dato do que che pasaron da biografía do señor ese, que non sei ni que é, o portavoz de Só Sanidade Pública. Por certo, dis que che pasou o a Xunta eses datos. É curioso que a Xunta lle pase tamén, porque ás veces os concellos, cando solicitamos información á Xunta de calquera índole, pois tardan meses e meses en darnos información. Pero, bueno, son áxiles, po que queren son áxiles. Basicamente, o que ven dicir a moción esta, é certo, hai unha cousa que é impepinable, é o gasto sanitario en Galicia disminueu. As trampas, é dicir, nos argumentarios hai que saber lelos ben, tamén. É dicir, claro, en Galicia incrementase o gasto da Consellería de Sanidade, entre outras cousas, porque construímos un hospital en Vigo que agora nos costa un riñón pagalo, porque o facemos con fondos privados. Iso sale do presuposto xeral da Xunta de todos os anos. Pero iso non vai para a sanidade, se vai para as grandes constructoras que construíron iso. Non vai para cuidar a xente. É dicir, iso non é gasto sanitario. Pero o básico desta cuestión é que os dereitos da cidadanía, a sanidade universal é un dereito que costou moitísimo conseguir, e consegueuse con sangre, sudor e lágrimas da xente. Os dereitos hai nos que defender sempre, sempre porque senón roubannolos. Hoxe estamos nun debate, estamos falando de 800.000 millóns de euros en Europa Occidental para armas, que uns queren facer sin incrementar, sin pasar por o Parlamento, outros pasando por os Parlamentos. Están nos dicindo que, incluso en Inglaterra, no Reino Unido, acaban de aprobar un recorte nos dereitos sociais para incrementar o gasto en armas. É dicir, eu, nun pleno como hoxe, debatindo unha cousa como esta, que o que estamos dicindo á cidadanía hai como ver, se non queremos que seguir deteriorando a sanidade pública, que non podemos dicir outra cousa. É dicir, hoxe hai listas de espera para chamar ao médico cabeceira, porque hai un médico solo. Un médico solo e ten que atender 2 ou 3 centros médicos porque non cubren baixas, non se cubren... É dicir, iso é así. Iso recoñeceo todo o mundo. Hoxe penso que é máis necesario que nunca decirlle á xente que se hai que mobilizar para que quen nos ten que gobernar non caiga na tentación de seguir recortando nos gastos en servicios esenciais. E hoxe, eu digo, máis que nunca,
e a miña organización política decimos máis que nunca, decímoslo con orgullo, aquilo que se dicía nos anos 80, 90, como era, menos gastos militares, máis escolas e hospitales. Non sei se podo facer unha aclaración, é que eu creo que non poido. É que os datos son incontestables, Eu vos recomendaría que volverades o informe do Consello de Contas, que non estamos falando dunha asociación, sino o propio Consello de Contas da Xunta de Galicia, repito, lle tira das orellas, porque di que a contratación en privado se fai por procedimentos irregulares, o que fan é que ese 4% non é real, está maquillado, que a débeda, precisamente por eses contratos de privatización, se incrementou desde hai 2 anos un 137%, o que teño aquí diante, o di o propio documento, e que hai irregularidades na contratación, na privatización, e o di o propio Consello de Contas. Entón, eu creo que a veces hai que facer autocrítica e hai cousas que non están ben feitas, e ese modelo non é o modelo apropiado, e non o digo eu, o di o propio órgano fiscalizador, que o que ven a dicir é que as contas do Sergas están maquilladas, porque se fon como investimento gasto que é de gasto corrente. Entón, bueno, os datos son, podemos modificalos e maquillalos todo o que queramos, pero o certo é que calquera que teña un mínimo de experiencia con unha enfermedade sabe que se está lapidando o sistema de sanidade pública, que é unha garantía, ademais de igualdade e de dereito de acceso a unha medicina evolucionada. E iso non se está garantizando, porque hai un modelo que aposta por maquillar datos e por mentir reiteradamente nos resultados e na financiación dos Sergas e por privatizar encobertamente a xestión dos hospitais e a contratación de personal. E, bueno, o sea, de verdade, que palero, o que pasa que non podemos ter debates tan extensos, pero estaría ben facer un día un debate solo do tema da sanidade, porque eu creo que é algo que lle preocupa moitísimo a xente, e que hai que ser rigorosos cos datos, Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada a moción. Punto número 5, moción sobre a execución do programa de Fondo de Transición Xusta de Galicia. Ten a palabra Raquel, pídolle máis... Vale, bueno, este sí que é bastante longa a moción. Despois vos leo a parte de acordo, que é a máis importante, basicamente. Bueno, a moción aquí ben explicada, moi ben explicada, pero está moi contextualizada a nivel normativo. E, bueno, basicamente porque nós, ademais, hai pouco que fomos precisamente secundino máis eu ao Parlamento, precisamente relacionado con esta moción. Basicamente aquí é que hai uns convenios, hai un fondo específico de transición xusta que basicamente o que ten que facer é compensar a destrucción de emprego que supón o peche das centrales. Neste caso, no caso máis cercano, o das Pontes, pero bueno, de Pinama, que tamén o de Cerceda tamén resulta de cercano. Entón, se crea un fondo específico no marco dos fondos NES para compensar esa pérdida e esa destrucción de emprego e que a raíz do peche se permita que esas zonas creen proxectos tractores, se chaman, de posta a marcha de empresas que permitan compensar a pérdida, tanto económica como a destrucción incluso social. Entón, basicamente, se articula unha ferramenta que se chaman os convenios de transición xusta, que o que permiten é a evacuación os nodos de evacuación vinculados ás centrales térmicas. Curiosamente, o nodo de evacuación das Pontes está sin resolver e está aí no aire, non se sabe moi ben por qué, en principio por un tema técnico, pero tampouco hai moita transparencia con ese proceso, e en concreto a moción se centra nas ferramentas de financiación das empresas, porque aquí, no caso da Xunta, hai unha ferramenta, hai os que serían os convenios, digamos que responden á competencia do Ministerio, é algo estatal, non? Pero despois hai unha ferramenta dentro de transición xusta que se deriva á Xunta de Galicia, o sea, a Xunta de Galicia é a encargada de executar ese orzamento, o Ministerio deriva e a Xunta executa ese orzamento, e ese é o que aplica ás empresas, que non é menor o dato, porque son empresas que poden acceder a esas ferramentas de financiación que poden ser subvencións ou préstamos reembolsables tamén en condicións de xuros favorables. Bueno, entón, tanto INEGA
por eficiencia enerxética, porque, bueno, isto estaría orientado a temas de digitalización e enerxías renovables e, bueno, economía verde en xeral, como o IGAPE resolven convocatorias xa este ano e o ano pasado e o anterior máis tamén, para que as PEMES podan solicitar axudas. E, curiosamente, suscriben, tanto o IGAPE como o INEGA, suscriben esas axudas a toda a provincia da Coruña, cando en realidade o Fondo de Transición Xusta debería de estar atendendo aos concellos afectados pola transición xusta, non a toda a provincia. Quero dicir, unha empresa de Santiago de Compostela que non está afectada por ningún peche pode solicitar en igualdade de condicións esa ferramenta de financiación igual pois que un emprendedor ou emprendedora do Concello de San Sadurniño. Entón, nós, o BNG o que di é que isto é tremendamente injusto, porque se é unha ferramenta de financiación que nace precisamente para apoiar a destrucción de emprego neses territorios, o normal é que esa ferramenta de financiación se destine única e exclusivamente a eses territorios. Pero é máis, que isto sí que se explica tamén aquí. Non só non se aplica únicamente a eses territorios, sino que hai concellos, neste caso da provincia de Lugo, que quedan fora. Quedan Muros, Vilalba, Xermade. Claro, acotar isto a algo provincial, cando en realidade non é provincial o problema é onde están ubicadas estas centrais. Por lo tanto, os territorios onde esas centrais generaban emprego ou posibilidades de intraemprendemento son as que se teñen que compensar con esta ferramenta de financiación. Non só non se vinculan a eses concellos, sino que, ademais, nos criterios de puntuación, sobre 100 puntos, che dan 5. O cal resulta, non sei se ofensivo e sorprendente á vez, porque cunha ferramenta que nace para apoiar a un colectivo específico, resulta que non teña en conta ese colectivo, e che dou unha puntuación de 5 sobre 100, pois é injusto. E entón aquí o que se pide, basicamente, é que se dé marcha atrás na formulación de como se están facendo as cousas e que se cumpra co obxectivo de transición xusta, que era apoiar a esas zonas. E vos leo, aparte, realmente, aquí hai unha introducción normativa que tampouco di demasiado, basicamente o que di é que os fondos se executan e rematan no ano 27 e as proporcións nas que se teñen que gastar, pero pon, hai unha aprobación dunha orde que é a que determina o período de gasto e o importante. A cantidade, leo o importante, a cantidade asignada a Galiza do Fondo de Transición Xusta foi de 111 millóns de euros, o 12,8% do total, moi por debaixo do que deberá corresponder atendendo a criterios de destrucción de emprego, do que se resta o 4% para programas estatais transversais do Instituto de Transición Xusta. A súa xestión corresponde á Xunta, que era o que vos explicaba antes, coa supervisión do Ministerio de Facenda. Os obxectivos e actividades que figuran no programa de Fondo de Transición Xusta 21-27, que no relativo ao ámbito territorial das axudas subliña a especial atención aos concellos de transición xusta que se establecen nos protocolos de actuación dos convenios de transición xusta de Galiza, Meirama e As Pontes. Nomeadamente, 5 no primeiro deles, Carral, Cerceda, Laracha, Ordes e Tordoia, e 14 no segundo, Cabanas, A Capela, Cerdido, Ferrol, Mañón, Moeche, Monfero, Muras, Ortigueira, As Pontes, San Sadurniño, Somozas, Vilalba e Xermade. Nos orzamentos da Xunta para 2025 figuran 54,7 millóns de euros nos fondos de transición xusta, xestionados na súa maioría pola Consellería de Industria, IGAPE e INEGA, e en menor contía pola de Emprego. Na actualidade, a primeira ten abertas distintas convocatorias de mellora da sustentabilidade enerxética para empresas industriais e de instrumentos financeiros para grandes empresas xeradoras de emprego. Ten outras xa pechadas, pero sen resolver, o das PEMES. Outras xa resoltas, como a dos centros digitais, e 6 liñas que están pendentes aínda de convocar. Nas bases da convocatoria pública de axudas non se respecta dito principio de especial atención aos 19 concellos, como establece o programa, recolléndose nas bases, no mellor dos casos, uns 10 puntos de 100 ou 5 de 103, que son as que nos afectarían a nós, e mesmo excluindo en todas elas os concellos de Muras, Xermade e Vilalba. O caso da Consellería de Emprego é máis preocupante, xa que os case 7 millóns de euros do Fondo para a Formación están a ser destinados a actuacións unilaterais, non informadas nin consensuadas e sen convocatoria pública, deixando fora a formación regrada dos concellos afectados. Por todo o anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG propón ao Pleno do Concello a adopción do seguinte acordo: demandar da Xunta de Galiza a paralización das actuacións e convocatorias de axudas con cargos aos fondos de transición xusta que non estean resoltas e con adxudicación sen firme, mesmo chegando a recorrer xudicialmente as mesmas. Requirir da Xunta de Galicia a revisión das actuacións e das bases das convocatorias de axudas con cargo a fondos de transición xusta para focalizar ditos recursos dentro das zonas de transición xusta
definidas no protocolo de actuacións dos convenios de transición xusta de Meirama e As Pontes, sen exclusión algunha dos concellos incluídos no mesmo. Iniciar, previos os trámites necesarios, os procedementos legais acaídos no caso de non ter compromiso firme por parte da Xunta de atender as demandas anteriores antes do 4 de maio de 2025, data de remate do primeiro prazo de solicitude de todas as convocatorias abertas de axudas con cargo a fondos de transición xusta. Isto é o que di a moción. Bueno, tendo en conta que o objetivo do convenio é paliar os efectos negativos da transición climática, estamos de acordo en que se empleen no que ao que se originaron. Entón, estamos a favor. Belén? Bueno, por a nosa parte, só aclarar unha cousa, que o reparto de fondos en Galicia ve marcado polo programa do Fondo de Transición Xusta de España e máis aprobado a decisión da Comisión Europea. Sí, no. A Xunta o que fai é, en consecuencia, a axuda da Administración Autonómica, pois o que fixeron é seguir os criterios marcados entre o Goberno Central e Europa. No, mira, de feito, non é así. Mira, de feito, no BOE, o teño aquí, por si o comentabas. O teño aquí, vale, na axuda no BOE do IGAPE, se sinala, espera, que o teño aquí, é a Xunta que decide cal é a zona de influencia. Vale. As axudas, que digamos que a ferramenta de financiación de transición xusta ten dúas partes. Unha que é a dos convenios, que isto sí que depende do Ministerio, e o Ministerio di este convenio se aplica así, así, e se xestiona desta forma. Aí sí que, aí ten razón que é unha cuestión do Ministerio. Pero no caso desto, non. Hai unha parte dos fondos, non só de transición xusta, de reto demográfico, en todo o fondo NES, hai unha parte que a xestión é delegada. Entón, ese diñeiro chega ao Ministerio e o Ministerio o deriva á Xunta. De feito, e iso, bueno, eu sei por de formación profesional, pero é verdad, ao ano anterior, nas convocatorias de 2023, o 50,54% dos fondos que estaban destinados á Xunta quedaron sin executar, o que resulta tamén bastante sorprendente, pero como isto non vimos a falar agora deste debate outro, é a Xunta a que destina, a que decide, primeiro, as líneas de subvención e como quere utilizar ese diñeiro, sempre cando cumpla cos principios que di o Ministerio, que é digitalización, economía verde e demais. E, respectando, en teoría, eses concellos non lle di que ten que ser a provincia da Coruña. Eso o decide a Xunta. É máis, o decide o IGAPE. E o IGAPE, nas bases, por iso aquí se di que cambian as bases. Nas bases pon, leo, obxectivo político, que non é menor esa anotación, obxectivo político da subvención, pon aquí. Obxectivo político específico do Fondo de Transición Xusta. Facer posible que as rexións e as persoas afronten as repercusións sociais, laborais, económicas e ambientais de transición cara aos obxectivos da Unión do 2030 en materia de enerxía e clima e unha economía da Unión climáticamente neutra daqui a 2050 de acordo co Acordo de París. Isto que quere dicir? Pois que a Comisión Europea di, bueno, a raíz do COVID, vamos a facer unha caixa, a máis millonaria, por certo, que vou a España, non sei o que defenda, pero é verdad, de fondos para reequilibrar aquí a economía. Se deriva o diñeiro ao Ministerio e o Ministerio o deriva ás consellerías correspondentes ou entidades, neste caso a Xunta. E a Xunta, a través do IGOPAI, non só non respeta ese principio básico que é especial atención aos concellos de transición xusta que se establecen nos protocolos de actuación dos convenios de transición xusta de Galicia, Meirama e As Pontes, que é o que o Ministerio, en todo caso, lle obliga á Xunta. Non, é que eles redefinen o obxectivo e se van al Acordo de París e al 2050. Cando o obxectivo desto non debería de ser eso. Debería contrarrestar a destrucción de desemprego que conleva o peche das centrais. Non cohabitar con a Agenda 2030 nin os obxectivos de reducción climática de 2050. Ese é outro obxectivo. E para aí hai outra consellería que é de Medio Ambiente. O IGAPE é o Instituto Galego de Promoción Económica. E neste caso é unha ferramenta de financiación ao emprendemento. Entón, aí non é certo. Pero bueno, sí. Non sei se isto responde, pero... Quero explicar. Bueno, teño tanta capacidade de rollo. A cuestión é que os 111 millóns os destinen aos concellos afectados pola transición xusta. O seguinte, tesme quedar Que o
principal investimento é a cidade das TICs, na Coruña, por certo. Seguinte punto. Que vamos... No, votos a favor. Primeiro, votos a favor. Proxecto de construcción da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei. Vou ser breve. Brevedade. Brevidade, sí, porque además nos estamos quedando sin batería, está aí, a ferramenta esa. Bueno, nada, moi breve. É que teño certa verborrea a veces cando me emociono cos temas, pero vou a ser breve. Bueno, basicamente esta é unha moción de rexeitamento da construcción da macrocelulosa de Altri. Aquí non creo que haxa que dicir moitas cosas porque isto xa vende atrás. Basicamente, pois nada, o proxecto de Altri, que queda claro que o BNG o rexeita desde que se soubo cal era o objetivo principal. Ao principio pois estaba en Inditex se foi, e quedou claro que era un proxecto de celulosa encuberta, cando principalmente ao inicio o vendían como un proxecto de fibras textiles. Entón, bueno, isto ademais está ligado tamén co tema que hai agora, que tamén hai un debate, debería de haber un debate social, das zonas vulnerables de nitratos, porque aquí non vai haber ningún problema. Altri se lle deu ok por parte da Xunta, co impacto medioambiental que vai a ter, coas consecuencias da contaminación no río Ulla. Aí non importa a contaminación, polo visto, aí non pasa nada, que a cantidade de contaminación que vai a levar ese proxecto se sairá adiante. E, bueno, basicamente nós o que traemos é un acordo, unha vez máis, a pesar de que está pendente ahora da aprobación do Estado, de que ese proxecto non saia adiante pola destrucción, ademais, que vai a ter en sectores importantes como é o sector da pesca. Bueno, aquí se hai moitas máis cosas, o consumo de agua e demais, pero basicamente vos leo o acordo que é o máis importante. O Grupo Municipal do BNG do Concello de San Sadurniño presenta para a súa aprobación polo Pleno da Corporación esta moción propoñendo e adoptando os seguintes acordos. Un, expresar a oposición da Corporación á megacelulosa contaminante de Altri, dado que perpetúa un modelo de dependencia e explotación, fomenta a expansión da plantación de eucalipto e ocasionaría diversas repercusións negativas para todo o país, para as comarcas próximas a megafactoría, así como para o río Ulla e o río de Arousa. 2. Condenar a actuación da Xunta de Galiza neste proceso por antepoñer os intereses dunha empresa privada portuguesa aos intereses da sociedade galega. 3. Solicitar ao Goberno do Estado que non traizoe a Galiza outorgándolle fondos públicos á empresa portuguesa Altri para a construción desta macrocelulosa en Palas de Rei. 4. Instar ao Goberno Municipal a promover e facilitar cos medios a seu alcance a asistencia de veciñanzas, convocatorias e mobilizacións sociais contra este proxecto. 5. Dar traslado destes acordos á Xunta de Galiza e ao Goberno do Estado. Juan? Bueno, o Partido Socialista rexeita o proxecto de Altri, un proxecto que non representa nin acolle o modelo de industrialización que defendemos para Galicia. Galicia xa dedicou importantes recursos naturais e territoriais con remarcados custes ambientais á produción de celulosa de orixe forestal. Por lo tanto, non pode ter consideración de estratégica ningunha outra factoría en Galicia que implique a transformación de madeira do monte galego en celulosa. Como supoño que non vais votar por puntos, nós estaríamos a favor de cambiar o punto 3, exixido ao Goberno do Estado o máximo cumprimento da normativa medioambiental e un seguimento riguroso da viabilidade do proxecto Altri, para avaliar a posibilidade ou non de que reciba fondos europeos, manifestando a súa posición contraria que se entreguen fondos públicos á empresa portuguesa Altri se non cumpre co absoluto os criterios obxectivos exixidos. Si, ven sendo máis ou menos o mesmo, con máis adornado para non... Sí, por nosa parte non hai problema ningún en modificar que solicitar do Goberno do Estado que non traicione a Galicia. O sea, que non lle vai a dar a autorización se non é merecedente dela, que consideramos que non. Belén? Bueno, por a nosa parte, Se logo me pode deixar copiar a redacción exacta. Sí. dúas cousas. O Partido Popular deste Concello non conta, e vos aclara, coa documentación necesaria e adecuada para poder dictaminar este punto. E explico por qué. Eu non coñezo personalmente, nin os meus compañeiros coñecen o contido dese informe técnico ambiental ao que o señor Rueda dixo sí a estas alturas. Por lo tanto, toda a información que ven nesta moción non sei se é certa ou non é certa. Se pode dicir que contamina, se pode dicir que vai contaminar, se pode dicir que os sistemas que se van a utilizar non son os adecuados, pero que eu non sei cales son, nin cales se van poñer. Eu non sei se algún de vosotros que estáis aquí sentados coñecedes ese informe técnico. Se tedes a documentación oportuna para decir isto. Eu
Personalmente, non. Os meus compañeiros, tampouco. Entonces, dicir, por exemplo, dicir, outro día salía, por certo, a conselleira Ángeles Vázquez que decía que é o único que sei, que o calentamento eran 3 grados, 50 metros arriba, 50 metros abaixo do río, ou da factoría onde se iba a colocar. Decir que, como pongo aquí, a extensión da factoría que ocuparía 366 hectáreas, que prevé unha ocupación de casi 1,5 millón de metros cuadrados, incluindo unha chimenea de 75 metros de altura, tería un impacto paisaxístico irreparable. Bueno, entendo que as factorías non son bonitas, porque non son bonitas. Canto mide a chimenea de Intasa? E a das Pontes? De que estamos a falar? De veras, hai cousas aquí nesta moción que chama moitísima atención. Que contamine? Non, estamos en contra de que contamine, personalmente. Eu, personalmente, estou en contra de que contamine. Ahora, non podo decir nin canto vai contaminar, nin o impacto que vai facer, nin o que ten sin coñecer antes un documento técnico. E non podo chegar a conclusións como as que pon a moción se non coñezo antes un documento técnico. Porque non o sei. O que teño moi claro é, que desde logo vai levar unha serie, non creo que unha obra de estas características non teña un montón de técnicos que vixilen ben o que se vai facer nesta obra, independientemente de que se pense outra cousa. Eu creo que isto ten que ter, ou ten uns informes algo máis serio do que parece. Se nos piden a nosotros documentar unha galiña que temos na casa, imagínate un proxecto como este. Ahora ben, decir cousas nesta moción que sinceramente non estamos de acordo, nin vamos a votar a favor, porque nosotros non temos a documentación necesaria para poder decir, oye, pois sí, isto realmente vai contaminar moitísimo. Non a temos. Se algún de vos a ten, pois podía acompañar polo menos esta moción e saber de que se trata. Eu, personalmente, non a teño. Non sei vos. Sí, nós non ti poderíala ter porque poderíala pedir directamente á Consellería, como che facilitan a información, poderían che facilitar ese máis os 30 ou 40 que teñen ocultos que lles din que non, dos técnicos que dicían que non. Algúns deles cesados e cambiados de departamentos, non? Pero a cuestión máis importante é, primeiro saber o que é unha industria de enclave. Sí, é importante saber o que é a industria de enclave. Unha industria de enclave é unha actividade extractiva de enclave é, por exemplo, o litio este que queren sacar en Beade para facer as baterías unha empresa en Zaragoza. Iso é de enclave, é dicir, aquí quitamos o litio, levámoslo para Zaragoza e ali facemos as baterías, non? En vez de facelas, por exemplo, que había un proxecto importantísimo en Salvaterra do Miño. Pois ese quedou fora dos PERTES estes de tal, pero quitamos o litio de aí e levámoslo. Ou unha industria de enclave é o que fixo o INI no seu momento facendo dúas celulosas, unha en Navia e outra en Navia, administrativamente non está en Galicia, pero hai 150 anos era Galicia tamén, unha no norte e outra no sur de Galicia. Para que? Para destinar un territorio todo á produción de materia prima. É dicir, esa é a industria de enclave. Cando se empezou a falar de Altri, que agora unha das cousas que vos dan no argumentario é el Bloque e el PSOE cambiaron de pareceres, non cambiaron nada de pareceres. Cando se empezou a falar de Altri, falouse dunha fábrica de fibras textiles. Era producir pasta para facer fibras textiles. Era esa, para poder acceder aos fondos europeos, porque os fondos europeos van vinculados a economía verde, a economía circular, a fomentar a economía circular, a outro modelo económico, non? Eso xa caeu desde o principio, incluso grandes grupos empresariales galegos vinculados co sector textil, pois xa se desvincularon desde o momento cero dese proxecto. Co cal, o proxecto aquel, que era teóricamente para facer fibras textiles, pois é para facer celulosa e 20.000 toneladas ou 40.000 toneladas de fibras textiles. Esas fanas, porque senón, claro, senón xa se iban dicir en Europa, mira, arráncame con eso que non hai subvencións para facer unha celulosa. Entón, por iso lle poñen o apéndice ese das 40.000 toneladas de fibras textiles. Cal é o problema disto? O problema disto é, primeiro, que, como é unha industria de enclave, é seguir afundando na dependencia do país.
É dicir, a dependencia do país é que eu non estou en contra dos eucaliptos, que eu incluso teño algún eucalipto. Dios me perdone, teño eucaliptos, non pasa nada, non vou ir po inferno por ter algún eucalipto. Unha cousa é ter un eucalipto, ou ter eucaliptos, ou ter unha parte do país producindo eucaliptos, que non pasa nada se o temos ordenados, e outra é destinar o país todo a eucaliptos. É dicir, un país... Sí, porque non sei se sabes, José Luis, que traballaba nunha industria do sector, sabe as toneladas, os miles de toneladas que consumen a industria madeireira, sobre todo a industria madeireira tan grande, desas dimensións. Para facer 400.000 toneladas de pasta de papel, fan falta bastantes máis de 400.000 toneladas de eucalipto. Nunha zona, no quilómetro 100, no quilómetro cero daquela, prácticamente non hai, porque é unha zona dedicada basicamente ao sector lácteo. Un sector lácteo moi dinámico. É a denominación protexida dos queixos de Ulloa, Arzúa Ulloa, dos máis importantes do país. É dicir, ali non estamos falando de... A implantación dunha macrocelulosa aí significaría que a moi corto prazo, pois aqueles fincas que levan anos e anos adicadas ao sector primario, ao sector principalmente ao sector gandeiro, se vayan cubrir de eucaliptos, encarecendo o precio tamén da terra. Por qué? Porque o que abandona ten a opción de plantar eucaliptos, por plantar eucaliptos en vez de vender o que ten. Iso é o que é a donde nos leva a industria agrícola. Non lle des á cabeza que iso é unha cousa xa en economía moi discutida en todo o mundo. É dicir, as metrópolis, a industria de enclave manda nas colonias. Iso foi sempre así. É dicir, non poñen... Iso é sempre así. Iso é unha cuestión básica de economía. Un das principales riquezas que ten o país, aparte dun sector primario que é un sector dinámico, que custou moito facer, tamén é o sector pesqueiro, que tamén é o sector primario. Un sector pesqueiro que pose en risco pola utilización da auga da Ulloa, do río Ulla. É que non ten pés nin cabeza. Primeiro, Altri non se monta en Portugal porque en Portugal non lle deixa montala. En Portugal non lle deixa montala. En Portugal prorrogaron a moratoria do eucalipto, para que non se siga plantando eucaliptos. Portugal ten mitad de Portugal plantado eucaliptos, e pararon ou prohibiron seguir plantando máis eucaliptos. Por iso Altri non se monta en Portugal, e veñense montar aquí. Veñense montar aquí, se picamos, encima lle damos os cartos que temos para facer esa transición xusta, para facer esa economía sostible, se llos damos a unha macrocelulosa portuguesa. Porque se fora tan boa, como decía o lema, outro día montarían en Lisboa. Pero veñen a montar a Altri. Veñen a montar a Ulloa. Eu pido a palabra, só un momento, cando poida. Pero é moi concreto o meu, respondendo a tua pregunta, porque todos son datos. É que é curioso, porque os datos están, e hoxe o temos ao pé, non me vou estender, pero hai 30 informes derivados en distintos departamentos da Xunta de Galicia, entre eles Augas de Galicia, firmados por funcionarios ou funcionarias, que serán as persoas competentes, que son os que fan todas estas declaracións e os que determinan o impacto medioambiental que ten ou que pode ter Altri. E hai unha cousa que nos une na túa demanda, e é certo, o sea, tes a razón, e é que eses informes non se publican. Ese é parte do problema de fondo e o que deberíamos estar debatindo aquí. Por que non se publican eses informes e por que se o proxecto realmente non ten tanto impacto, por que non se demostra que iso é así. Porque todos os datos que se extraen nese documento son dos informes, deses 30 informes que están espallados en distintas entidades da Xunta de Galicia e que se filtran premeditadamente á prensa. Entón, o normal é, ante un proxecto destas características que pode ter un impacto medioambiental tan grande, que nos lo deran directamente a nós, non á prensa. Pero estes datos están contrastados, son deses informes. Bueno, xa está, que se non me enrollo. Pero vamos, que está. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Non podedes votar en contra, non hai nada. Porque non sabedes os informes. Entendo que aprobouse... Aprobouse coa emenda, co punto 4 da ESA. Punto número 7,
dar conta dos decretos 33 a 143 do ano 2025. Punto número 8, dar conta da remisión da información aos órganos externos, execución trimestral do cuarto trimestre do 24, plan de orzamentario a medio prazo e tipos impositivos do 2025, que se atopa no expediente do Pleno. Antes de pasar aos rogos e preguntas, se hai algunha moción por vía de urxencia. Se non hai ninguna, pois pasamos a rogos e preguntas. Se algún rogo, José Luís. Mira, algún usuario da piscina me dixo que todos os anos agora, antiguamente non pasaba isto, non? Pero se podría poñer nado libre pola mañá, inda que haya cursos, destinar unha parte da piscina, unha vez que se vai reformar, pois deixar, non sei, en algúns tíos teñen a corda esta que divide en canales para nadar, se algunha parte podría poñerse para nado libre polas mañás, porque hai xente que solamente pode ir polas mañás en todo o verano, non? Entonces, destinar, como vai estar ali o paisano igual, cos cursos, pois tampouco lle sufriría ningún problema para... Podemos mirar esa opción, podémosla mirar, se os días que hai cursos de natación, tería que ser pois limitar o aforo polo tema en función dos nenos e nenas que hai dos dedicar cursos. unha parte como hai en outros sitios. Con esa hai que falar coa empresa xestora, coa empresa que leva o mantemento e o socorrismo, por parte do Concello non hai ningún problema. Mais? Mira, ten un rogo, xa que saleu o de Manuel Seco, coa medalla ao mérito deportivo, pois desde o Concello, se estades todos de acordo, pois facerlle algún homenaxe ou incluso darlle un nombre a un pabellón, ou, bueno, poñernos de acordo entre todos para hacerlle un homenaxe a Manuel Seco. Non sei se o pensades ou desde... A un pabellón temos un pabellón, non temos... Non ten nombre, non, por exemplo? A ver, é unha opción. Como dicías, darlle un nombre a un pabellón, a pabellón só temos un. Bueno, pois, ao pabellón, pois, a facerlle algo, vamos, desde deportes... Se queredes falar cos demais grupos, non sei que vos parece, facerlle un homenaxe, xa que foi daqui e sempre mirou pola xuventude, estuvo en balonmano, coincidín con él, estuvo en voleibol, estuvo tal... Pois non sei que vos parece, a opción de facerlle un homenaxe ou... Sí, a nosotros, a min non me parece descabellada. As persoas que teñen unha especial significación na sociedade, pois hailles que reconocer, e moitas veces hai a mala costumbre de recoñecerlle á xente os seus méritos cando morreron, non? Entón, por eso, precisamente. É unha persona, decir, que todo o mundo coincide en que é unha persona merecedora de máis. A min, por exemplo, cando lle recoñeceron isto, antes de ser público ese, estuveron falando comigo, foron os que lle pasei os datos de Manuel Seco, parece unha persona que merecedora dese recoñecemento a nivel galego. O do nome a un pabellón, pois, son cousas que temos que estudiar. Claro, estudiar algunha opción entre todos. Hai que estudiar esas opcións, estudiarlo como movimento asociativo tamén, como movimento asociativo deportivo. O problema que teñen os nomes, sobre todo nos concellos máis pequenos, en determinadas instalacións, é que non se fai uso dese nome. Por exemplo, o campo de fútbol de Santa Mariña chamase Nicasio Cibreiro, me parece. Nicasio Cibreiro, me parece que é o apelido. Nai digo, vamos ao campo para xogar ao Nicasio Cibreiro. Decimos, vamos a xogar ao Santiago Bernabéu, pero non van a dicir... Ou, incluso, hai outros por aí que sí que tuveron que o nombre que callou. Habería que buscar, a homenaxe, hai moitos tipos de facerlle homenaxe ás persoas. Pode ser facer un torneo, incluso, co nombre del, a ver, son opcións a baraxar, non? Sí, o mellor falar co equipo de voleibol, pois mira, o mellor torneo de voleibol que se fai anualmente, o torneo municipal de voleibol, pois poñerlle o nome de Manuel Seco. É unha cousa que podemos estudialo, é un plazo ao concelleiro de deportes a que se poña en contacto cos grupos da oposición, porque estas cousas sí que teñen que ser feitas con o máximo consenso posible, non que sallan por unanimidade, non? Pregunta, a piscina como vai? As obras da piscina. Empezaron, xa? A
pregunta é con segundas ou... No, digo eu, porque estamos a junio ben aí, abrides, non? Sí, pero vai estar feita, vai estar... Pero xa se empezaron as obras, ou non? Sí, firmouse o contrato, non sei se empezaron as obras físicamente, algo fixaron, sí, algo fixaron. Físicamente ainda non empezaron porque ainda están cos trámites administrativos do centro, de abrir o centro de traballo e todo iso, pero vai estar feita para daquela data, porque hai un prazo de execución. Unha curiosidade, solamente para acabar. Ti falache de eucalipto hai un pouco con Altri, que se iba a encher todo o eucalipto. Se pode plantar eucalipto, según ti, hai algunha lei que non di que non se pode plantar eucalipto nas terras? Vais encher todo de eucalipto se ese montante. Como? Non hai unha lei que non se pode plantar nas terras, nin nos leiras, nin nos regados, o eucalipto, non? Non sei por que me dices que Altri, se se monta aí, se vai encher de eucalipto. Hai unhas leyes onde non se pode plantar Non, eucalipto. hai unha moratoria, non é unha lei. Bueno, pues a moratoria podrá seguir, non se vai encher todo de eucalipto. Sí, pero non sobran 3.000... o problema é que Canadita e a Xunta me parece que a quere liquidar este ano. Non sobran 3 millóns de metros cúbicos de eucalipto que salen por fora. Chegan e sobran e ainda Altri. Vale. 3 millóns de metros cúbicos. Se se montan Altri non chegan a nada, porque consume máis Altri que iso, pero bueno. Sí, Juan. Nada, antes saiu o tema da zona vulnerable, está por nitratos, veña que solicitache desinformación, se sabíades algo, ou ainda estamos esperando? Solicitamos ya a Xunta información de onde se acaba, decir, a máxima transparencia, exiximos a máxima transparencia, é dicir, é certo que hai que controlar a contaminación das augas por nitratos, hai que controlar. Estes son as zonas vulnerables por nitratos de orixe gandeiro. Por certo, hai outros nitratos tamén de orixe forestal. Ojo que non estamos falando de cuestións menores, é dicir, un eucalipto, que falamos de eucaliptos, cando desaparecen en 6 meses, non é porque hai bon clon os eucaliptos, é porque van dopados con nitratos, é dicir, con nitramón nunha palabra. É dicir, a incidencia que iso ten nas augas non se está falando diso, esas cousas hai nas que analizar tamén, porque se a Xunta di que esas augas están contaminadas, se augas de Galicia di que están contaminadas, se están contaminadas hai que evidentemente, hai que analizar o porqué e cortar, non? Pero se di que están contaminadas, hai que dicir onde tomaron as medidas, como tomaron as medidas, que índices dá, e onde é, porque, por exemplo, aquí o que informa é que é pola contaminación do pantano, principalmente do pantano das Forcadas. Se é así, que eu non discutí porque non temos eses datos, non nos deron, non? Se é así, non ten lógica que incluen todo o Concello, porque a imensa maioría da superficie do Concello está na vacía do río Xubia ou do Castro, non no do Bañoca, que é o que vai para aló. Non ten lógica, porque, por exemplo, sí que vai, esas cuestións sí que van dificultar o día a día das explotacións gandeiras, é dicir, van ter que levar un libro de explotación, van ter que utilizar menos nitróxeno, menos abonos nitroxenados e tal, vai ter unha incidencia que lles vai complicar máis a existencia, non? Entón, non é lógica que en zonas do Concello que non teña esa problemática, pois se poñan esas restriccións, non? Entón, nós queremos saber todos eses datos. A Xunta ten que aclarar ten que actuar con transparencia. Iso ven dunha directiva comunitaria e tal, pero ten que actuar con transparencia a Xunta nese aspecto. Ten que actuar con transparencia tamén que hai das plantas de biogás de que se pretenden implantar polo territorio tamén. Vai a ser que todo isto veña... Nós encargamos tamén unha analítica propia ao Concello, unha analítica propia collidas as mostras nos límites do Concello, no río Xubia no límite con Narón, no río Castro no límite con Neda e no Bañoca no límite con Valdoviño, para contrastar, porque os datos que temos de contido de nitratos das augas de consumo humano non están moito por debaixo dos índices que se marcan. Están moitísimo por debaixo. É certo que as augas que utilizamos aquí para abastecemento de San Sadurniño son da vacía do río Xubia, non son ningunha da parte da Ló. Pero, bueno, gustaríanos ter eses datos. Pedimos eses datos, hasta ahora non nos facilitaron, e cando se faciliten, pois, poñeremos a disposición da xente. Hai cousas moi curiosas como que concellos como Melide, Santa Comba ou todo
ou Silleda, que teñen unha cargandeira bestial, non están neste listado. E son os que máis ten cargandeira teñen. Ou está Zas e non está Mazaricos, por exemplo. Sí. Que curioso. Son cousas que extrañan. Que son preguntas que se fai a xente que pode haber detrás de todo iso, non? Porque, claro, falase da contaminación por nitróxeno de orixe gandeiro, pero non se fala da outra, non se fala, por exemplo, de Altri, que están falando de que en Lulla non sei cantos millóns de metros cúbicos de auga collen e volven ao río. Vale. Pois non habendo máis asuntos que tratar, levanta esa sesión.